E lá o que faz? Pois mira, vou acabar de apanhar as fabas porque che chovía, a miña tía tanto, e xa se me están estropeando. Estaba debajando, e agora vou acabar de apañar. Agora que ve o sol, claro. Sí, Bueno, que tes moitas ou? tuve moitísimas, moitas e boas. Entonces agora vou debajar. Bueno, ainda me quedan máis, pero deixo para outro día, non vou facer todo nun día tampouco. Non, hai que repartir o traballo. Sí, Vou debajar. vale. Vou debajar. Ti non paras, Estás sempre traballando. E que hai que facer forraxe para todo o ano. Ai, moi ben. E logo esas fabas tan boas. Pois que me fixeron un regalo, unha asturiana. Regaloume estas fabas que para fabada son Pero moi boas son, son especiales. Xa preparache fabada e todo. E logo. Está boísima. Non Mira, me tens que probala. Ai, Venduchas, venduchas. Tamén as vendes. Sí, Eu vendo. prefiero que nas vendas que máis... Sí. Estas viñeron de Asturias, de La Granja. Son tremendas. Son buenísimas, fíjate. A verdade é que sí. Sí. Xa fixeche fabada ti tamén? Eu sí. Das coas fabas Porque estas? aquí gustanos moito todos a fabada. Entonces, como sabían que me gustaban, por eso me regalaron. E tu veche moitísimas. Buah! Debí meter polo menos 100 kilos xa no congelador. Porque as meto así frescas. Non ves? Estas xa as deixo así para a semente. Esta é a faba asturiana, xa seca. En ves? E esta é de León, que eran as que eu tiña, que son boas tamén, Son boas tamén. As fabas son boas. Pero estas son exageradas. Estará? Deixarei algo para outro día. Eu como vexas. Sí, vou deixar algo para outro día, porque agora mesmo Xa estás cansada? fai moita calor, A verdade aquí agora mesmo está facendo unha calor que é tremendo. Ai! Vou deixalas. Vou nas deixar que